lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, pois nada, moitas gracias a todos por estar aquí hoxe. A verdade é que cando puxemos a data deste pleno non imaginábamos que iba a estar rodeado por semejante catástrofe que estamos vivindo no Concello. E por eso que é certo que aunque estemos aquí, ahora mesmo a nosa cabeza está cos veciños, está nas rúas, está coa multitude de problemas que temos todavía por arranxar. Entón tamén vos pido os que vos desplazas desde fora que entendades que a situación non é de plena normalidade, non? A verdade é que as miñas primeiras palabras como alcaldesa gustaríame que foran de unha mostra de agradecimento total e absoluta a todos os voluntarios que están colaborando co Concello, sin descanso, con moita valentía, con moito arrollo, porque realmente se non fora por eles a gran multitude de problemas que estamos vivindo dende fai menos dun ano, porque todavía non fixo un ano dos lumes, non seríamos capaces de sacalo adiante cos medios que temos. Entonces, moitísimas gracias a todos os voluntarios, a todos os veciños e veciñas, a Protección Civil, porque sin eles de verdad que non seríamos nin quen somos, nin seríamos capaces de seguir progresando. Así que moitas gracias a todos. Despois, por outra banda, eu tamén, cando pensaba en este pleno, escribí unhas verbas para compartir con vos que quizás agora incluso teñen máis sentido que cando as escribín. Entonces, se me permitides, vou a pasar a lelas, vale, quero compartilas con vos. E digo así: nun mundo acelerado no que parece que a calidade humana se está perdendo,